Primavera. Defínese como primavera ben a estación de ano que ven despois do inverno e precede o verán. Ben, no sentido figurado, como período de plenitude e vigor, o sea, normalmente a xuventude. Ou ben, tamén se utiliza como unha marca de tempo equivalente a un ano. Por exemplo, pois, tivo 20 primaveiras ou vive 20 primaveiras. A orixe de primavera é de ver primum, do latín, que significa estación previa ao verán. Ademais, no latín atópase primaevitas, perdón, que significa idade primeira, polo cal presuntamente adquiriu o significado figurado de primavera, o significado figurado de plenitude, de período de plenitude de vigor. Na actualidade, utilízase no sentido figurado a palabra primavera para representar a xuventude, como un exemplo é na obra de Rosalía, no ámbito normal como unha estación do ano máis. Nas fases feitas está a primavera de outono, que é unha especie de pequena estación, non exactamente, un período do ano, dentro do outono, onde xerminan algunhas plantas, debido ás súas temperaturas e á humidade. A familia léxica únicamente atópase primaveral, as palabras no outro idioma é en castelán primavera, en catalán primavera, en éuscaro Udavern, en francés printemps, en inglés spring e en portugués primavera. Como curiosidade, dicir que as revolucións de 1848 chámanselle primavera dos povos, xa que destacaba o papel nacionalista destas revolucións, onde pretendían resurcir as identidades nacionais de distintos países e foron o principal motivo destas revolucións intentando conseguir a independencia principalmente na zona balcánica.